os cartos, que así como os teño, así como os gasto. Non dou abasto, que coño é isto? Donde están os meus putos 20 euros? Ten o corpo en forma de veneno, rulando sin control, sin freno, asumiendo que o control está 500, vivindo fin de mes, céntimo a céntimo. En fin, todo está pésimo, ando con roupa todo rota e as pompas manchadas esperando éxito. Vacaciones en México, en un yate privado cruzando o Atlántico, con un estilosito miñancos, trajes de línea de narco. Chichis, whisky, kiwis, chirris, pizza y droga por todos lados. Chichis, whisky, kiwis, chirris, pizza y droga por todos lados. Escribo temazos o vendo papeles. Aquí non queremos esa merda barata. Quero unha bañeira chea de diñeiro pa poder gastar unha masaca de quenque. Escribo temazos o vendo papeles. Aquí non queremos esa merda barata. Quero unha bañeira chea de diñeiro. Teño moito swag acumulado, teño moito estilo derrochado, teño un curro de vender polos e unha boa peza de beber fermentado. Teño moito swag acumulado, teño moito estilo derrochado, teño un curro de vender polos e unha boa peza de beber fermentados. Hai moito peña que quere o seu momento de fama. A mí me apela que falen, eu vou facer o que me dé a gana. No more drama. Tranquilos, non vai ser que me dé unha puta routada. Teño outro punto de vista, o mellor é que te despistas. Vou joder aquí en plena pista e ao final vou pasar vosa lista. Vai vos doer como ir ao dentista, ainda por riba vou ganar pasta. Eu son un rapper, un puto artista, cando teño fama vou a facerme tronista. Escribo temazos, eu vendo papeles.